Así te gusta. Ten que ser así. É que eu todo o que toco convirto en post. É imposible. Bueno, vamos alá o que? Veña. Coristanco, que pasa? Bueno, aquí un pouco. Vale, vamos alá. Tú me subes a rimar. Chejaron, aparcaron, chejaron. Aí. Ala, xa estamos todas. Forza, Boas noites, Coristanco, agora sí que está todo o consello xunto. Bueno, vos vou dicir unha cosa. Esto ten que ser en media hora toda puta hostia, porque cando empecemos a meter ruido va a vir a policía. Vale. Entonces, aplaudir lo mínimo, pero con gana, al mismo tiempo, ¿sabes? Que decir, entonces, todo que vamos a ter, esto é un récord mundial, vamos a tocar 18 cancións, 18 poemas e 4 monólogos en menos de media hora. Me cago en diola, Coristanco, vamos alá. Que me emociono todo, bueno, ainda non estás tan quentes como a mí no rollo. Pero todo se andará. Bueno, vamos alá. Esta canción di así: Ni Istanbul. Este poema quero dedicar ás poetas, aos poetas da miña xeración. Silvia Penas, por exemplo, aquí presente. Eu mirei os millores cerebros da miña xeración estrompados contra o plinto. Galicia Seibe, Power Pop, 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 Galicia Seibe, Galicia Seibe, Power Pop, Galicia Seibe, Power Pop. Nos, agora sí que empezou isto. ¡Ey! Ese aplauso para o Chanquete, o batería de Ovos Podres, de Lisca e dende hoxe do Lea Remecájona. Ese aplauso para él. Atención, poesía. Mexan por nós e cajamos por eles. Somebody put something in my drink. Somebody put something in my drink. Somebody put something. Votaron. Esto quere dicir en inglés, alguén me botou algo na bebida. Por feto, sácame dali unha estrella. Botaron medroja, no. Espera, cerrade pronto a porta que hai eco aí. Retomamos a canción. Botaron medroja, no colaca. Botaron medroja, ja, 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 ja. Botaron nordroja, no colaca. Botaron nordroja, ja, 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 ja. ¡Rirse, hostia! Bueno, aquí Indiola. Así me gusta a mí. Birra, efectivamente, perfecto. Bueno, ahora se me trata de papel. Vale, ahora vai. Un par de poemas. Un deles di: camarero, eu vou querer un bocata de ron e un cubata de jamón con queso. Resumido, levo tantas copas que xa non as levo eu, levamos unha gestoría. Bueno. Va dedicado a todos los arrayanos y arrayanas que hay aquí, por ejemplo, X Carlos. ¡Vitoria Gasteiz! ¡Y un
Sebastián Donostia, hostia. Salvaterra Monzón. Follán Vilanova de Cerveira. Chaves Berín. A Guarda Camiña. Foi. Esta canción é de cando non había TDT. E para mirar Falcon Crest e Ángela Channing, a miña tía impoñía unha lei do silencio naquela casa estival. E de repente, inopinadamente, no minuto 10 con 8 da emisión, jodíase a tele. Levantabas, te metías un hostia a televisión. Pero tu abuela, desde o fondo da sala de estar, casi morta porque nadie se fijaba nelas, levantaba o seu dedo acusador sobre as xeracións vindeiras e dicía, ensinándonos a todas e a todos: rapaz, non lle deas máis golpes á tele. Rapariga, non lle deas máis golpes á tele. O problema é dalá. Amo a este tío. Moi ben. Esta canción, que ainda non acabou, por cierto, sigue sendo a mesma canción a pesar da risa, chámase Independencia, independencia, esos coros. Independencia, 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 independencia. queren queimarnos, polo tanto, hai que mollarse. Bueno, esta canción é de cando eu... Porque eu teño que explicar un pasaje da miña vida un pouco complicado. Eu desde moi pequeno tuve que abandonar a miña educación porque me meteron na escuela. Eu agora mesmo podía ser, non sei, podía ser ingeniero de telecomunicacións, podía ser arquitecto na Cidade da Cultura aí, de telonero de Bjork, con ladrillos aí. Pero pola contra tiven que investir 20 e pico anos da miña vida en facer dúas carreiras para falar algo parecido a miña abuela. Este é un gasto total, nunca estudedes filología. Temos que darlo por perdido, xa todo. Pero esta canción chamase Educación Infantil, é o testemunho dese trauma, vale? Ciel, podedes levantar os mecheros cando queirades. Gracias, compañera Xiana. Xiana é da Fonsagrada, pero solidarízase cos de Vigo. Tiñas dúas caras. Mira que eras falso. Tiñas dúas caras. Mira que eras falso. Gusilu. Gusilu. Gusi. Tiñas dúas caras. Mira que eras falso, carallo. Gusi. Sombra. Gracias. Toys R Us. Os ojetes somos nós! Xa te fui máis rápido, chanquete. Bueno, esta canción que ven agora non é miña, está a dobles, témola escrita na Sgai a medias. Un rapaz que dei a clase en Vigo, en Teis, e que levaba apenas 2 meses na Galiza. Bueno, na Galiza non, en Vigo. En Teis non, Teis pertence a Galiza. El xa falaba o galego de corrido. Así que tan difícil non debe de ser, me cago en Dios. Entonces, tiña un problema.
problema, claro, como temos todos, todas, cando tropezamos nun libro con unha palabra que non sabemos aínda, e preguntoume, Leo, profe, que é unha raíña? Eu pensei automáticamente, que é un rei para ti? Non lle souben que responder, porque el preguntoume, pregunta retórica, é unha ra pequeniña? O cap non me valeu para nada. Pero bueno, iso me dera de contar antes. Pero fixen esta canción. Bueno, fixémola. Mira, Michelle, eu penso, creo, que hai ras que se fan grandes como, claro, converténdose en príncipes, non? Rollo transgénero, sabes? Pero despois tamén hai outras que preferides ficar pequeniñas. Esas, me cago en Dios. Sodes as verdadeiras raíñas. Ti é la miña raíña pequeniña. Porque lle dixeches ¡A monarquía! Gracias. Agora vou botar unha canción. Bueno, antes viña un poema de amor que é así, que dicía: sempre quixen ir á Lúa, a Venus, a Marte. Chámase Orbital con V. Órbita vital. Brutal. Esta canción que ven agora parece que está en inglés, pero no. Bueno, vos sabedes que o inglés e o gallego son a mesma lingua, non? Bueno, porque xa me miraste moitas veces, claro. En concierto. Bueno, non se ten que notar porque isto é unha grabación, sabes, Pati? Bueno, pues nada. Entonces, tú como si fuera la primera vez, ¿vale, cariño? Bueno, entonces, aí, o rollo é que, bueno, o rollo que teñen este dos, macho. Es que me vai tirar un uno, tío. No, pois, a historia é que, bueno, demóstrobolo, ainda que xa creo que tedes un sobresaliente nesta movida, absolutamente todos e todas, porque xa me contastes bastante, pero bueno, vamos alá. 2 puntos, a partir de aquí é cando cortas na montaxe, vale, paño? Miña nai di: o meu hobby é sachar nas patacas. Como dirá unha nai de Stafford upon Avon, my hobby is to satching in the patacation. Prácticamente igual. Bueno, veña, demóstrobolo máis. Demóstrobolo máis. Por exemplo, aquí dicimos, onde vas? Onde vas? Onde vas? Onde vas? Teño bonobús? Me cago en Dios. Como somos de natural desconfiado, dicimos, aí sí, mirete, eu non te mirei eu. Que iba no autobús, aí, no 9. Bueno, ao final, por non discutir, sempre dicimos, bueno, vai. Xa, a demostración máxima é que alá, aquí, do outro lado do Canal da Mancha, do outro lado del Hombre de la Mancha, todos acabamos dicindo, it's okay, hecho que hai. Entón, esta é unha canción, eu aspiro a ser o cantautor nacional de Coristanco. Hai cantautores que queren liberar Galicia, outros queren liberar o mundo. Eu voulle copiar un pouco a Billy Bragg cando dicía naquela canción: solo está procurando outra moza. Esta é unha canción de amor a un lugar abandonado no mapa que está ao lado da reta de Rus, que se chama Coristanco. Coristanco, algún día está empezando a reaccionar a peña baixo. Coristanco. Conocédelos, e tal que suban. Freedom for Coristanco. I'm on my way to Coristanco, where people are nice and potatoes are good. I'm on my way to Coristanco, nearby Carballo, Alaracha and Rus. I'm on my way to Coristanco, where the PP from Galicia is the party that rules. I'm on my way to Coristanco, away from me and you. ¡Vamos para arriba con Coristanco! ¡4-2 más para arriba! Algún día as miñas botas militares van pisar
patacas liberada. I'm on my way to Coristanco, where people are nice and potatoes. I'm on my way to Coristanco, nearby Carvalho Alaraza. I'm on my way to Coristanco, where the pipi from Galicia. Que pasada, tío, cando para a libertad de expresión hai que falar en inglés. Is the party that rules. I'm on my way to Coristanco. Wait for me, eh? Eso de puta madre. ¡Ah, acabar esa puta mierda esta romántica! Esta canción chámase Vertixe. Xa está, moitas gracias. Di miña abuela, haiche cada unha que che fan dúas. Esta conocedela todos, todas. Vamos a tarareala, cantaruxala, sí ou no? Sí. Dicides que no? Escoito un polaco como aquén que... Vamos. Non teño un cano peto. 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 Eu non teño Puto peso. Iso tiña que pasar. Non teño Puto peso. Ningún can. Ningún can. Ningún can. Ningún can. Non temos un cano peto. Non temos un cano peto. Non temos un cano peto. Non teño un puto peso. Non temos un cano peto. Non temos un cano. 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 Temos un cano. Temos un... Que fácil é soliviantarse, que difícil reflexionar, chavales. Non temos un cano. Non teño un puto peso. Non teño un cano peto. Sorjaste. Ben, isto é unha parábola. Unha vez o dono do mundo de todo canto había dixo, bueno, se eu son o dono de todo canto hai, pois entonces terei que cerralo. Terei que poder... Non vai a ser que mo leven. Que problema había que yo levaran dun sitio para outro? Por exemplo, que yo colleran en Matamá e levaran para Coristanco. Que problema había? Pero el tiña esta inquietud, non? De que non lle leven as cousas, tal. Entón se dixo, bueno, vou poñer un sarramento por de arredor de todo o que me pertence. E empezou a poñer un perpiaño de sillería, todo de arredor de todo o que lle pertencía, granito rosa do porriño. Pouco a pouco, ben selado con formijón armado, non vai a ser que entren os ratos. E, ao final, quedou emparedado dentro. Era unha parábola, este para pensar, Bueno, vamos alá. Este chámase así. É unha canción de homenaxe a unha muller que foi explotada polo franquismo e cando colleu uso de razón mandou a farándula a merda e meteuse no Partido Comunista. Pepa Flores! Marisol! Pepa Flores! Marisol! Pepa Flores! Marisol! Pepa Flores! Marisol! A vida é unha muñeira, la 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 la, a vida é unha muñeira, la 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 la, de luz y de color, de luz y de color, y todo en esta muñeira, la todo en esta muñeira.
de puta de taco, imos de puta de taco. Que a vida é unha muiñeira, la vida é unha muiñeira, la de de luz y de color, de luz y de color. Y todo nesta muiñeira, la de no, todo nesta muiñeira, la de imos de puta de taco. Sí, pirichín, gracias. Isto ven ao caso de que non sei se sabedes que en Galicia foi o primeiro sitio onde se inventou o drum and bass, o sound system. En Galicia, a ver, nós agora salimos 2 días seguidos e dicimos buah, chaval, que movida en Santiago. Pero daquelas botaban unha semanilla inteira e lle parecía pouco. Dicían, unha semanilla inteira sí que é muiñada. Porque tiña un sound system de putísima madre montado ali. Dicir, no muiño había, para que o gran botase, sin eles ter que estar facéndolle así, o rollo que botaba o gran para baixo, o conduto, inventaron unha tecnología para poder facendo estando así, pero no outro lado. un pausiño regordiño que batía nas irregularidades da moa, da riba do muiño. E nese bater absolutamente casual e aleatorio, escoitábase na noite pecha dos séculos e ese foi o primeiro sound system da historia inventado por los nosos e as nosas a voz barra as. Un aplauso para eles, me cago en Diola. Aquilo era impresionante, o que pasa é que non había collóns a facer a inventar os scratch ainda, non? No, porque... aquí en Galicia sabemos como unjar con rodas de muiño, pero scratchar ainda non. Entonces, aí quero chamar aquí a colación a 2 mulleres que representan outras moitas. Son unha metonimia de mulleres. Neste momento no que eu estou deixando de dar clase e, bueno, vou tardar un mes ainda en quitarme do rollo, vale? Que me dera terte a ti como profesor, macho. Bueno, esta canción. Que me dera terte a ti como batería. Ah, no, que xa te teño, puta madre. No, por certo, agora é o momento en que vou confesar que este home non ensaiou nada disto. Estáme cheirando polo aire. Chanquete, Lisca, ovos podres. Aí estamos. Ben, aí veñen esas mulleres, por favor, que den algo de vida a todo isto. A color. As piconas do inicio, en modo metonimia. Bueno, pois esta canción máis ou menos é... Bueno, se mirastes como... Empezade vos, venga. Pero berrade bien, Mira, podes berrar no momento que vas a parir. Que va, berra libremente. Vamos a ver. 1, 2. Sí. Empezar con tatarata. 1, 2, 3, ¡ya! Dios, he puesto un rollo telúrico, chaval. ¡Incineradora no! Proprio mesmo meu tatara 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 o meu tataravó tamén 1, 2, 3 era punky era punky e a miña señoriña tamén e a miña tatara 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 tatara
A miña tataraboa tamén que non é a muller do tataraboa. Joder, que manía de casar a todo Dios. Que ven de outra rama da familia, que te non miras que ten máis tátaras. Joder. A miña tataraboa tamén era punky. Era punky. Era punky. E era punky. Piconas do Iriso, aplausos. Brutal, bo, eu son feliz, sabedes? Unha movida. Ahora mismo estou pasando en vídeo. Brutal. Bueno, vou vos dicir un concepto de miña abuela mentres ven o García pa aquí. Que ven a colaborar despois, justo despois. Deixalle aí a ese botellín a alguén. Ese para arriba, Mandó para arriba, García. Vamos aí. E ti pasa pa baixo. Sí, señor. Ese meu irmán, claro, joder. Diso vamos falando media hora. Aí o ven. Cuidado con ele. Un aplauso, García, Dios te crío. Meu irmán da alma. Vamos alá. Vas a tocar o libro, a pandereta. A cousa así. E eu son Balbino, un rapaz da aldea, como quen dis un ninquén. Fun para Vigo a traballar na Citroën, pero acórdame a aldea tamén. E dixo, viva Nardeja, viva Nardeja, viva Nardeja. Eu son o Leo a Rebecajona e fun a Santiago a estudiar. Fun o Avante, pasei nun fatal, vomitei mogollón e tal e cual. Pero dijo, viva Nardeja, viva Nardeja, viva Nardeja. García, ¿te gustan chas vejas? Pues vas a tener que improvisar. Son un cabrón total. Mira cómo vamos andando por la Beija, flipamos aquí como ole, uy, Rebecajona. Estamos aquí na súa casa. Como é? Chamei antes a Pacolas e de repente aparece. Un aplauso para Pacola. ¡Pacola! ¡Puto aire! ¡Grande! Sen tetos non hai paraíso. Bueno, agora vai. Agora, por favor. No, que decir, cuchipandis todos. Estamos en un momento religioso. Vamos a comer o corpo do Cristo. A cabeza borradora de todos nós e todas nós. Vou botar unha canción de misa
Vamos a comungar agora todos aquí con rodas de muiño, vale? Aí tendo a rolla. Bueno, esta canción eu sei pola cara que os miro, con nós somos máis, con nós somos tamén. Sei que mañá non vades ir á misa, ningunha. Entonces, eu teño un convenio co Arzobispado de Santiago, que é o que tengo poder agora mismo nesta puta ciudad de mierda. Entonces, teño que facer unha canción de misa nos meus conciertos punkis, vale? E eles meten guitarras nas igrexas, dixeronme que iban facer a partir de agora. Entón vai esta canción que máis ou menos é así, di desta maneira. Espera. Aquí vai o corte de edición. Tengo un amigo que me ama. Yo tengo un amigo que me ama. Su nombre es Jesús. Estamos adorando desde aí a hostia de séculos a un Dios que non existe, que se le conoce por mal nombre Jesús. E as beatas son as peores. Nosotros y nosotras tenemos un amigo que nos ama. Nosotros tenemos un amigo que nos ama. Su nombre es Jesús. Ese mismo. Y estaremos na súa viña vendimiando pra beber xuntos despois. E do que nos dé a viña o Vaticano non irá ningún puto boco. Y jódete, Mazinger Z. Porque eu teño un colega que se enrolla. Eu teño un colega que se enrolla como Dios. Nosotros e nosotras temos un colega que se enrolla. Nosotras temos un colega que se enrolla como Dios. O resultado do partido foi Benedito 16, Galicia 0. Bueno. Pobriña, nunca vino a un concierto a remecajo nada. Ese aplauso para Lidia, a batería das Labregas. Bueno, esto se vai acabando. Moitas gracias por estardes aquí. Creo que xa o récord vai a lana. O récord xa se acabou cando o Pacoletas entrou, porque aí deixoume de importar o tempo. Moitas gracias a Casa da Música, ese gran proxecto. Un aplauso para él. Bueno, neste tramo final do concerto eu só quero darlle un homenaxe a xente que me aprendeu a berrar. Sabes? Porque hai unha movida, porque, dicir, primeiro é a dúbida, pero despois da dúbida, cando te resolta, entonces ven o berro, despois ven a... Porque, como dixía meu pai un día, con mojollón, sabes, de fruición, colleu me dísme, mira, leiño, se un día botas a man aos huevos en vez de 2, 3, 4, porque che están a dar polo cu. Que pode ser placentero, cuidado. Pero, polo menos enterarte, ¿no? Bueno, entonces vou facer unha homenaxe ás mulleres da miña familia que me aprenderon a berrar. A miña abuela, a miña nai, eu mismo, chamando, ¿no? Coa porta entreaberta do baño, en plan, mamá, papel! O sea, viña pedindo eu onde escribir, sabes? Violando papel en blanco, aí me cago. Miña nai polas mañás levantando a persiana, ra, levántate, que xa pasaron as leiteiros. Miña abuela chegando á cociña mirando a desgracia máis grande dunha familia, o leite rebordando por fora do caso.
e indo por riba do lume. Miña abuela coa man insinuantemente movéndose a 2 centímetros do mando, sin tocarlle, berrando pola ventana para fora da cociña, pa todo matamá. O leite polo lume! O leite polo lume! A loita polo lume! Ai non, confundime de fonemas. Bueno, entonces non me queda máis que recorrer a unha canción programática, perdonade. Vai, alá. O título díjolo despois, vale? Isto era para darlle entrada. Unha jota, vale? O título... Dios mío, este home, tíos, non fallei unha puta nota. Bueno, non ensayei nunca. Bueno, vamos alá. Nietzsche máis Fukuyama queda no río berrando. Nietzsche máis Fukuyama queda no río berrando por culpa dunha movida que escribira un tal Heráclito. Por culpa dunha movida que escribira un tal Heráclito de Éfeso. É que sei que dicía: e mira que mira, tamén miro eu, eterno retorno, chimpum pantarrei, chimpum pantarrei, chimpum pantarrei. E mira que mira, tamén miro eu, que mira, tamén miro eu, eterno retorno, chimpum pantarrei, chimpum pantarrei, chimpum pantarrei. E mira que mira, tamén miro eu. E depois di... Pero bueno, iso xa é o eterno retorno, vale? Bueno, dicía Bertolt Brecht, abeizoados, abeizoadas sexan as que dubidan, os que dubidan. Aí estamos. Na dúbida. Eu, por exemplo, teño moitas dúbidas. Por exemplo, na Galicia haberá máis jorras de piensos Viona ou de Supermartes. Onde vai dar a ponte de Mafre Vida? Unha muller biónica é unha muller que lle implantaron unha jorra de piensos Viona na cabeza. Bueno, o máis peligrosa, a dúbida peligrosa era unha que tuvo un amigo meu, en plan, como me gusta, por un lado, mexar e por outro lado, cajar. Poderei, e máis un terceiro pé do banco, que tamén fago no mesmo sitio. Poderei facer as cousas todas tres hai amigas ao mesmo tempo. Bueno, pido de verdad un segundo de silencio por él. Esta canción, todo o que cantei hasta agora era bueno, era música intimista e tal. A canción que vou tocar agora é de protesta, vale? Porque eu non sei se vos decatastes de que están enchendo Galicia de rotondas. Silandeiramente, como a quen que non que. A lo loco, como a quen que non que. Entonces aí eu, por que se mentan Galicia con Monforte, Ourense pa dereita, Monforte, Ourense pa esquerda? Eu chego moi tarde aos conciertos por culpa diso. Entonces, bueno, tamén pola regra dos 20 km. Cando dis, no, veño por Rande, que ainda estás en Pontevedra. Pero isto que non se saiba, vale. Vai unha canción protesta contra as rotondas, contra o eterno retorno. Estamos ti, máis eu, tenreiro, atrapados. Estamos atrapados nunha rotonda. Estamos atrapados nunha rotonda. Non sei sair daqui porque ningún dos sinais me leva pa Marín. A ver.
ver, no, vamos a ver. Tedes que colaborar un pouco, que pasa? Vamos alá. Estamos atrapadas, au, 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 no garrotón. Estamos atrapados. Isto é a bomba. No sabemos sair de aquí porque todos los sinais indican pa Madrid. Bueno, agora ven a parte cochina do concierto. Bueno, estade atentos, pelidos, pelidas porque que non nos pase como a mí no Maicar, que ao final só quedamos abandonados as chupas e máis eu. Bueno, eu montei unha festa pa algo, non só pa tocar. Bueno, pa tocar reflexivo, pronominal. Dime, por favor, salvádeme do meu chollo. Bueno, vamos alá, esta tramo final vai todo sobre cores e cochinas. Como Shin-chan, que era un cu chino. Aí. Lo acabo de pillar. Eu, para empezar, só quero dicir unha declaración de intencións inicial que, máis ou menos, quer dicir isto. A ver, hai moitas parafilias, de acordo? Quer dicir, hai moitas parafilias, hai xente, xente rara, que lle gustan cousas aí. Xente que incluso toma decisión de, por exemplo, un día calquera di, bueno, pois a partir de agora vou chimpar toda a vida con a mesma persona. Eu teño tido pesadelos con este rollo, solo de pensar que o ser humano poida considerar iso posible. Bueno, perdonar, que me emociono. Entonces, bueno, vai por diante a miña declaración primeira, que é, eu solo quero ser, como dicía unha señora de Matamá, un home sexual. Non hai nada que a iso. Non ten máis pretensións. Pero aparte teño eu tamén outra parafilia moi jodida. Para mí dame moito tempo na vida. Bueno, teño unha chea de horas libres, que ni Dios. Entonces teño unha parafilia moi jodida, que é que a min sinto justan máis pijas. Vai dicir, como a min. Saca jaches, macho. A mí non me fales máis. Bueno, él ten unha historia complicada detrás, Ten chaval mirado aí, guapo e tal, coa pucha, pero ten un pasado moi complicado. Ten 18 anos. É unha historia moi complicada. Paco revelas, hostia. Aquí non sabía. Bueno, vai alá. Porque a min gústame as pijas, e non sei que facer, non o podo evitar. E que a min gústame as pijas, e eu que lle de facer, non o podo evitar. Non sei que vou facer para poder foder con elas e non cambio calzoncillos ni me daba ni me peino. Sei que vou facer para poder foder con elas e non cambio calzoncillos ni me daba ni me peino. Eu, gracias. Bueno, a canción de rabiosa actualidade. Un día, mi bondamín, un guardia urbano díxeme: che, chaval, non miras, porque eu vivo aquí, sabes? É moi jodido aparcar no meu barrio. Feito, o meu coche está ali, non sei, se cadra non está. Díxeme un día el: mira, chaval, ti non miras que aquí en Santiago, nesta zona, está aparcado prohibir? Bueno, vai unha canción que se chama Liberdade de Expresión. ¡Caca! ¡Culo! ¡Peido! ¡Pis! ¡Cáculo meu pis! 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 E diréis vos, por que repito 2 veces? Bueno, porque antes a libertad de expresión era dicir a cousa
unha vez. Eu, por exemplo, podía ir ao lugar e dicir: sodes todos os manipuladores de mierda. Pobre Jalloso. Esta é a colaboración do batería. Chanquete, Lisca, ovos podres. Uau, fuchu, fuchu, fua. Aí está. Me cago en Dios, un aplauso para el, que carallo, tanta historia. Estou flipando moito contigo, Bueno, non sabedes que é a próxima idea del. Facer unha batería todo con caldeiros e tapas de tellos de tarteiras. Dios, amo este pa. O sea, viño conducindo con el desde viejo e eu non esperaba enamorarme hoxe. O sea, pola noite me lo corto. Joder, que positivista. Nah, materialismo dialéctico, non do outro. Bueno. Entonces xa non sei que esta canción estaba cantando. Estaba explicando las dúas veces. A ver, dúas veces, por qué? Porque, se dixo iso ali, non me deixan dicilo outra vez. Non me deixan repetir no programa. Entón eu cheguei pensando a conclusión de que a liberdade de expresión no século XXI é dicir as cousas polo menos dúas veces. Incineradora no Irixo, non! Unha e 1000 veces máis. Bueno, vamos acabando. Só faltan un par delas. Esta canción di así. Bueno, este poema di: desde el ojo, ti rapaz es mundial, ti raparija es mundial. E di así, mirándovos aquí a todos, a todas juntos, dame por pensar, me cago en diola, que o universo aseméllase un mundo a Galicia. Moitas gracias, meus irmáns, miñas irmás. Gracias. Bueno, isto viña no guión, xa, O que pensedes que vos dixo por miramos. Bueno, sí. Ahora vai unha canción que é un tuneo. Vou tunear unha das cancións da humanidade e vou dedicar precisamente a vos os todos, a vos as todas, a cada unha de vos. E non lle vou dedicar a disciplina de partido. Nunca, meu irmán García. Manuel Antonio. Non a disciplina de partido, non a Rejanosa, non a toda puta mierda de Masó. Non o Salgueirón, non a todo o que impoñen os cadros. E di así: ti rapaz é la hostia porque tienes mundial. A mí no me jodas y es internacional. Ti rapaz es internacional. Bueno, este é o momento no que o chupito de licor café se me converte en reloxo de area. O momento de marchar. De verdad, de verdad, todos estes momentos eu son consciente de que se van perder como lágrimas na chuvia, como peidos no vento. Como? Pero mentres tanto, moitas gracias e agora seguímola armando xa, sin tanto corsé, sin tanta hostia. Vai quedar por fin grabado o terceiro disco de Arremecájona. Arrimado yo un chisqueiro aquí. Mi má, levoume 15 anos, chaval. ¿Dónde está o segundo? Bueno, ti non sabes que ahora nas rodas de prensa non se fan preguntas? Bueno, é de Ribeira, deixade. Bueno, ala vai o terceiro disco Arremecájona, non hai dous sin tres, nos facémoslo así. Vou desvelar o concepto. Uno e trino. Arremecájona, Enriquiño, bueno, pensade o tema, o concepto na casa, vale? Eu teño todo pensado moi, eu cando me aburro, bueno, aquí solo no piso, non como hoxe, que nin diola. Por favor, todos, todas, vamos a soplar, porque esta é a última canción, porque todo isto vais esfrajar como a peidos no vento.
De verdad, pero mentres tanto estamos vivos, gracias por hacerme caso. Esta tardiña noite da miña vida na que acabei de traballar, por certo, empezas as vacacións. Todos e todas, antes de cantar a última canción. Moitas gracias, meus irmáns, miñas irmás. 1, 2. Aí vai! Esta é a única cousa orixinal que fixen na miña puta vida. Onde hostia está o Hicho das Gai? Me cago en Dios. Nunca está o Hicho das Gai cando se necesita. No vaya, carai. Sempre está cando che ven tocar os huevos. Pero isto, o de anterior, o de antes copieno todo, de Algen, sabelo. Sí, hai 15.000 referencias. Intertextualidade, chamalle agora. Pero isto sí que é original, porque fixen o único puto estribillo do mundo que non se repite, porque a vida, meus, miñas, tampouco se repite. Buah! ¡Ñaca, ñaca! Chimpún. E agora somos libres. Ala, se acabou, todos para casa. Bueno, para empezar a festa, que millona, moitas gracias por virles, Vamos